Belén, fomos con Sauro, non? A ver como na práctica cumprir ou tratar de cumprir estas medidas. Contanos. Pois sí, para ver esas medidas en práctica viñamos xuntas, Sauro, pois eso mesmo, Sauro. Estades moi enfadados porque estas medidas son imposibles de cumplir. Correcto, a día de hoxe xa hai flota parada porque non consigue nin saber como funciona e a parte imposible de cumplir. Vou non explicar rápido. Cada peixe que entra con estas mans, barcos máis pequenos que este tendrán que anotalo aquí, é imposible. Eu terei que vir aquí ao ordenador e poñerme a anotar peixe por peixe. Tendrei que deixar a atención do puente para ir para fora a pesar que o vamos a facer agora. Por qué? Porque teño que facelo ben feito. Se me equivoco na pesaxe, teño unha multa automática. Outra cousa moi importante, traballamos a 20 minutos do porto, un día de hoxe con temporal. A previa, se avisamos 2 horas e media, o resto do tempo que sobra deses 20 minutos a entrar, hai que esperar. Fora do porto, cun día de temporal como é hoxe, co peligro que conleva po barco e pas persoas. Moi complicado, vemos ademais compañeros que se está movendo moito. Intentamos facer a pesaxe, se é que non caio eu aquí. Intentámoslo, Sauro? Intentámoslo, non, aquí o facemos todos os días e o vades a ver. Vamos alá. Vamos alá. Vai saindo ti, Sauro, vamos ver, compañeiros, o que sería facer a pesaxe do peixe que teñen que pescar cada día nun día de temporal, pois como hoxe, por exemplo. Sauro está aí collendo o peixe que pescaron hoxe. Isto é algo que nos facemos con esta pesa, porque tuvemos unha de suelo de 1.500 euros, rompen, caen. Isto é contra os golpes e contra a agua. Como podedes ver, xa hai moitos anos que a utilizamos, porque o peixe, co diario que temos agora, hai que pesalo todos os días antes de entrar no porto e despois pesalo oficialmente na lonxa. Aí vai, collemos o peixe, metémolo aquí dentro. Como podedes ver, eu teño que deixar o puente, voulle dar avante, deixame entrar, porque teño que levar dereito. Todo isto hai que facelo día a día na súa xornada de traballo. Como podedes ver, complicado, compañeiros. Ben, collamos o peixe, pesámolo e ten que ir máis ou menos exacto, non, Sauro? Ten que ir cunha aproximación porque ten que estar... Agora temos a opción de ter un marxen. Despois, cada momento e cada traballo hai que mandalo directamente en cada lugar de pesca. E debe ser cun porcentaxe de error moi pequeno. Vale, vamos ver ahora como oscila aí, Sauro. A ver. Claro, non para de moverse, compañeiros. Aí o estamos aguantando. É iso que estamos aguantando. Eu teño que deixar teño que levar dereito, porque hai que deixar pasa. Atención. Compañeiros, imos ir despedindo xa vedes. Moi complicado levar a cabo estas medidas da Unión Europea aquí en Galicia cas condicións meteorolóxicas que hai. Enorme traballo, compañeiros, como lles dicía antes, pois súas as conclusións, fixemos a proba, estaremos moi pendentes de como avanza esa negociación e que pasa coa frota de Baixura.